Hai exemplos da bomba, pero vou parar nalgún deles. A gardería. Ahora estes días, como evidentemente o PP non fai propostas e o outro está empezando a facelas, o problema, parastes a gardería, parastes a gardería. Ben, a gardería. Cando entrou o goberno do partido, o goberno anterior da Xunta, e o Bloque asumiu a política de igualdade e bienestar, creou un organismo chamado consorcio, que era progresivamente crear todas as garderías, todos os centros de día, para xestionar xunto cos concellos e poder poñelos en funcionamento. A actitude do alcalde do PP de Barna que comento, se non dice, podemos entrar nese consorcio que queren uniformar aos rapaces, que van ser moi perjudiciales para os concellos, non quero saber nada. Ben, daquela estaba na educación como diputado de Galicia. É un dato que é interesante saber. Nesas mesmas datas, o alcalde de Portas, o alcalde de Camporameiro, o alcalde de Cerredo, o alcalde de Valga, si firmaron e entraron no consorcio de bienestar. Son todos do PP. Ben, aos poucos meses, as garderías de Portas, de Camporameiro, de Valga, de Cerredo estaban funcionando. Tuvo que vir un novo mandato nos concellos. Eu entrei de portavoz do Bloque e alén de votaron fora da Diputación, onde decíanos daquela, olvidarnos de partidos, aquí todos estamos para gobernar, goberno do Concello, ese paso de certeza, non sei que tal. Entón, esperamos este é o momento. Presentamos unha moción para que o Concello se adherirá ao consorcio de bienestar para que poder entrar en funcionamento. Entón, daquela sí aceptou, pero claro, atopamos un momento que sabían moitos concellos que está de espera que entraron no consorcio de bienestar e tiñan que ir ao seu ritmo cada cousa. Nese ano e pico, se foron facendo outros, e un pouco tempo para que fora o goberno anterior da Xunta que llegara a gardería. Pero non poden atreverse a decir que foi o Benegar que bloqueou a gardería. Foi o señor Landín, coa actitude de prepotencia anterior, por intentar facer mérito dentro do seu cargo de Luzán para, enfrentándose co goberno da Xunta naquela, pois entorpecer todas as inversións que se podían facer. Na Nacional 531, na carretera de Curro, saben ben ali os vecinos que habíamos explicado como quero, non? Como había que facer para melhorar aquel proxecto. Nunca visitou a Consellería de Política Territorial daquela para conocer o proxecto, para intentar facer propostas e para intentar modificar. Foi o Benegar e foi a plataforma de vecinos que quixeron todo ese traballo, o dos semáforos. Bueno, o semáforo é unha película. Fai como 12 anos ou máis que o Benegar empezou a recoller facturas acordadas na farmacia con todos os vecinos para que se pintara un paso de peóns aquí no Concello. As mocións, as iniciativas, as demandas do bloque foron insistentes por moito este tempo, gobernou en Madrid o PSOE, gobernou en Madrid o PP, non o conseguimos. Gracias ao traballo da Asociación de Nais e Pais, que foron capaces de mobilizar a xente de facer aquelas manifestacións pola carretera e de facer que esa problemática estuvera no medio de comunicación continuamente, en carreteras, pues, bueno, preocuparse polo tema e chamámonos para unha reunión para falar disso. Antes desa reunión chegou ao Concello un escrito da Unidade de Carreteras que decía: a Unidade de Carreteras estima que é importante a colocación dese paso de peatóns, pero que debería ir acompañado por un semáforo con pulsador co fin de garantizar mellor a seguridade do peatón. O semáforo debería ser instalado no Ayuntamiento de Barro como medida complementaria. Ben, isto é importante, lelo, este é un acta do pleno, onde están as palabras de Camilo, porque, ahora evidentemente, podemos dicir o PP, ahora tuvemos un semáforo en paso de peatóns. Ben, cal era o problema de fondo? A contestación esta que do alcalde daquela plena este seguido. Dice o señor alcalde: insiste en que a regulación do tráfico e a instalación dos semáforos lle corresponde ao Ministerio de Fomento e que a colocación de calquera instalación leva consigo a responsabilidade do seu mantemento e o correcto funcionamento para evitar accidentes e responsabilidades. Ese é o problema. Non querían poñer o semáforo porque logo igual non mantén e se un día falla e hai un problema non queren ter responsabilidades. Entón, para que queremos un alcalde, para que queremos un concello? Podemos ser unha parroquia de Pontevedra e se está, se temos un alcalde e se temos ali concello. Vale? O problema de fondo era ese. Non vou decir a frase que por educación e secretario non pon aquí do que di cando se mantesen esas cousas. Vale? A carretera non é do Concello, entonces, como non é do Concello, a frase é de moi mal gusto, entonces non a vou repetir. Bueno, este é un pequeno exemplo, non?
de cal é o interés e o objetivo deste goberno municipal. Claro, ir dando, ir pasando anos, ir avanzando, pero outra entrada. Bueno, eso con respecto a cando outras fuerzas políticas gobernan outra situación. Pero cando gobernan o PP, entón o fundamental é non molestar. Non molestar. En Veciño de Perdecanai temos unha experiencia recente. Fai 4 anos empezaron a ampliar a carretera, acabamos os carros, e todo así. Non había perigo pasar por ali cos coches, non perigo pasar por ali caminhando. Bueno, pero non hai que molestar a señor Luzano. Entón non se pode exigir do Concello que eso se solucione. Bueno, evidentemente non se pode molestar aos amigos da Xunta. Non se pode exigir, como fan en Pontevedra, firmar convenios para o saneamento do Concello ou outro tipo de convenios para resolver outro tipo de problemas. Entón, claro, vedes que agora a nova lei electoral cree que a partir do 28 do mes pasado, que se convocaron as eleccións, se inaugure nada. Ben, todos os concellos se viste estes días, as televisiones, os periódicos, estiveron inaugurando tropecentas horas. Había días que 2 ou 3 horas para inaugurar o Santo Domingo. Inaugurou o Concello de Barro. Un tractor desbrozadora que salió no nivel de Santo Domingo. É necesario que todos por certo que temos as pistas en un mal estado e necesario desbrozadas. Pero, bueno, algo máis mereceremos os vecinos de Barro para inaugurar cando acaba o mandato. Pasaron 32 anos desde que se hicieron as primeiras eleccións de Corporación Democrática. Delas leva gobernando o Concello de Barro PP 28. Despois de 3 décadas o mundo cambiou moito. A nosa sociedade mudou e temos necesidades moi diferentes a las respectos. Pero o goberno municipal do PP non cambiou o ritmo da sociedade. E siguen actual o mesmo esquema mental que daquela. Por iso pensan que as solucións a un núcleo urbano como o San Antoniño son iguales que ali no lugar de Aragón en Perdecanai. Evidentemente, porque non deron cambiar a mentalidade. Ese PP sigue anquilosado, traducindo a súa actuación política nunha incapacidade total para planificar o desenvolvemento do Concello, para prever as necesidades de equipamentos e de servicios e mesmo para dinamizar o funcionamento. Este 28 anos caracterizáronse por a falta absoluta de capacidade de xestión e por a falta de previsión a la hora de planificar o desenvolvemento do Concello. Despois destes 28 anos, o PP transmite en definitiva unha imaxe de total esgotamiento. Unha imaxe que coincide con o declive demográfico dun Concello que, como noso, a pesar da sorte de desexado elección, como decía antes, ainda hoxe, despois de varios mundos da construcción, ainda ten menos habitantes que cando la viña empezou a gobernar. Vale? O Concello de Barro precisa un cambio profundo nas súas políticas e, polo tanto, nos seus gobernantes. E o BNG está en condicións de liderar ese proceso. Para vender as eleccións de maio, o BNG presenta un equipo de persoas con ilusión e capacidade de traballo contrastado. Un equipo de homens e mulleres con capacidade de diálogo e de saber escoitar. Unha actitude que, por certo, contrasta moito co estilo faltón e crispado do actual alcalde. Neste sentido, desde o BNG escoitaremos as necesidades e demandas dos veciños e veciñas e proporemos as accións que consideremos necesarias para dinamizar a vida económica e social do noso Concello e mellorar a calidad de vida dos nosos homens e mulleres. Levamos semanas reuníndonos con o colectivo social do Concello, Xunta de Montes, asociacións culturais, coa mocedade, coa asociación de Nais Pais, e vamos a seguir neste traballo nas primeiras semanas. Escoitando a todos, estamos elaborando un programa de goberno que dé resposta aos retos que temos por diante. Nese programa vais a recoller o noso compromiso con Barro. Facer un Concello aberto a todos, onde trataremos a todos os veciños da mesma maneira, sen ter en conta a simpatía política de ninguén. Daremos o noso apoio aos colectivos sociais que xeran unha actividade cultural e formativa e que levan o nome de Barro por o mundo adiante, e numeramente o grupo de danzas e a banda xuvenil. Gestionaremos a mellora de equipamentos deportivos do centro de saúde, a mellora do colexio e dos outros locais municipais que agora están infrautilizados. Exixiremos ás outras administracións as inversións necesarias para botar a Barro os servicios do hospitaleiro, saneamento, auga e outros. Faremos unha xestión eficaz para utilizar os cartos públicos dunha maneira máis racional e sacándole a mellor rentabilidade.
E como vos decía antes, centraremos na creación de emprego e en mellorar a economía local. Estes van ser os eixos fundamentais do noso programa de goberno. Un programa para mudar as cousas en Barro. Son moitas persoas de Barro que pensan que é necesario este cambio. E hai alternativa. O BNG está preparada para asumir ese reto. Agardamos contar co apoio da maioría social para abrir unha nova e ilusionante etapa e estamos convencidos de que con outra política Barro terá un futuro